Falece un homen en Oleiros logo de quedar atrapado debaixo do tractor que manexaba. Os servizos sanitarios trataron de reanimalos en éxito. Un home veciño da parroquia do Oleiros en Ribeira faleceu esta tarde logo de sufrir un accidente cun tractor. O varón estaba a traballar no vehículo agrícola nunha finca próxima a súa vivenda cando por porcou e a vítima quedou atrapada. O suceso correu en torno ás dúas menos de de hoxe xa que o 112 recibiu alerta ás 13.54 logo de que un veciño dera voz de alarma. Os bombeiros de Boiro dirixironse ao lugar de Salmón e a súa chegada o corpo Dome de 86 anos xa fora liberado de debaixo do trator e estaba a ser reanimado polos sanitarios do 061 que se desplazaron ao lugar. Seguidamente, chegou o helicóptero medicalizado e os médicos continuaron coa reanimación no lugar, en que finalmente só puderon certificar o seu falecemento. O levantamento do cadáver produciuse ás 16.35 logo da chegada do forense ao lugar dos feitos. No operativo tamén participaron o GAEM de Ribeira, a Policía Local, a Policía Nacional, a Garda Civil e Protección Civil.